Este verán remata, pero aínda nos quedan outros por diante para gozar. Falamos dos veraniños do San Martiño e de San Miguel. O verán de San Miguel e San Martiño vemos unha serie de fenómenos climáticos fai que a xente perciba que neses momentos de final de setembro e do arranque de novembro pois haxa un certo cambio, no, na climatoloxía e os santos, con a introducción do cristianismo, serviron para como marcadores, non, desos períodos do ano. A experiencia, no, acumulada ven demostrando que normalmente neste cambio de estación, coincidindo co final de setembro, suele haber unha serie de días de máis temperatura. Teño todo tipos de cultivo. Os cultivos de inverno son os cultivos de folla. Brécol, coliflor, acelga, espinaca, porque os de flor son os cultivos de verano. Que pasa agora con este cambio climático? Que as cousas xa non son o que eran. Hai máis plagas, máis enfermedades, as cousas sempre salen un pouco fora de temporada. O que hai que facer, pois estar moi pendiente dos riegos para que as plantas sufran o menos eses cambios. Nos veranos de San Martiño e San Miguel vamos camiño do inverno, os días cada vez son máis fríos, pero aínda hai posibilidade de ter algún día correspondente a outra época. Chamamos veraniño porque suelen ser días de tempo seco que parece que non corresponde, non, para a época do ano. Bueno, fai uns días de calor, ás veces, é o que hai. Eu con máis sol disfruto sempre. O que pasa é que en noviembre, claro, os días son moi cortos, xa, a ver, o sol xa sabes que ás 5 ou 6 da tarde xa non está. Son períodos do ano onde hai moito contraste e, podemos pasar días de frío, pasar a días de calor. A medida que avance o inverno, xa é moito menos probable ter eses contrastes ata que chega a primavera. Na primavera tamén ocorre que, sobre todo a comezos da primavera, podemos ter aínda días de inverno. Podemos chamarlle o invernillo, non? Estas dos períodos de tempo, no? O veranillo de San Miguel e San Martiño coinciden ademais con momentos do ano que teñen gran carga simbólica na cultura galega, non? O final do verán coincide tamén co tempo das últimas, o arranque das últimas colleitas, neste caso a vendimia. A partir de aí vai comenzar o período de outono, que será xa o período invernal, non? E xa se empezaba a dar unha serie de fenómenos que intentaban, pois, manter mecanismos de socialización que se perden no verano. Y comienza la mañana, sale el sol. No verán de San Miguel, aí é cando se plantan todo tipo de cultivo de folla. Ahora, co cambio de que agosto está sendo cada vez máis cálido e setembro, imos cambiando un pouco e entonces, pois por San Miguel plantamos esos cultivos, os de folla. En San Martín xa empezamos a poñer as cousiñas de cara que queremos recoller en primavera. Guisantes, algunha pataca xa de cedo, pero os guisantes e patacas de cedo eu diría que son así os máis así no mes de novembro. E a nivel turístico, por exemplo, estáse desestacionalizando os momentos de máis afluencia de xente. Unha, que a xente escolla eses períodos de menos presión turística para viaxar, porque o clima acompaña, e tamén que determinadas festas se podan cambiar de calendario. Eso xa se ven facendo na tradición galega dende hai moito tempo, non? Estes fenómenos de que temos días de calor a final de setembro ou un período tamén de bo tempo normalmente en novembro fai que a veces se desplacen, non? Ou se aproveiten esas ventás de bo tempo para facer determinadas celebracións que conlevan estar en espacios abertos ou festas máis de carácter social onde se reúne moita xente. Son días que parecen fora da estación porque aínda é probable que se produzan as condicións que den esas baixas temperaturas, neste caso na primavera, baixas temperaturas correspondentes ao inverno ou, como decíamos, avanzadas xa ao outono, días de temperaturas moi elevadas.